Este ano Ponte nas Ondas cumple 30 anos e entón empezamos a pensar que cousas podíamos facer para celebralo por todo alto. Entre outras actividades, como este ano se lle dedican as letras galegas ás cantareiras, unha das propostas era facer unha foliada. Unha foliada era un encontro de xente interpretando música, bailando, pero donde todo o mundo participa. Nesta foliada participaron alumnos e alumnas de centros educativos de Galicia e do norte de Portugal. É unha orixe común. Fumos a mesma lingua, entón, basicamente, a lingua evolucionou por culpa dunha raya que nos separa, unha raya que vedes aí, que é un río, no noso caso foi unha raya que nos impedía cruzala comodamente, e iso fixo que a evolución fora diferente. Para que víramos como o alumnado das escolas traballou, estudiou, disfrutou aprendendo cantigas, aprendendo a tocar a pandereta ao longo de todo o curso, e agora viñeron aquí a mostrarnos os seus saberes. A todos déronlles morte en Carral. Os nosos alumnos están encantadísimos. Xusto antes de estar eu convosco, colléronme no momento do recreo varios alumnos preguntándome por pandeiretas, follas de cancións, están moi ilusionados en mostrar, bueno, pois parte do seu traballo durante todo o curso a outros compañeiros como eles, tanto portugueses como galegos. Cónstame que outros centros tamén está sendo moi ben acollido e tamén é de xustiza dicir que cando deseñamos inicialmente pensábamos que íbamos a ter un número relativamente pequeno de centros e superamos con moito a petición de participación, polo que deduzo que están moi ilusionados. Aqueles que loitaron. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai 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 la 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 la. Pasa que eu xa vou ver a pouca gracia que tiña, non sei onde me quedou. E vaya cariña, cariña, cañera, corta catro gacho e media de cera. E media de cera, e de la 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 la, e vaya cariña, miña namorada. Eu pasei en viudaria, todo foi no mes de maio, que fortuna foi a miña, de dúas pezas no ano. Hoxe estamos no CEP Carlos Casares no Colexio de Alxer. Imos presentar os mestres, Paqui e Fran. Un aplauso para eles, os mestres máis titeriteiros de todos. Olé. E decidimos, pois nada, temos que facer un grupo, eliximos a este curso, a terceiro, programamos así un pouco a correr coas familias, os ensaios pola tarde, desta nada, levamos 15 días. Esta experiencia paréceme moi ben porque levamos moitos días ensaiando en grupo e con moita forza para poder actuar hoxe aquí e salir na Galega. Bueno, mallao, mallao, solamente vai Anti a tocar a pandeireta, o resto con palmas. Jadi, presta atención. E, bueno, esta canción vai aí dedicada á boiña de Iriana, non sei, Iriana. Veña, dalle. O mallao, mallao, que vida é a túa? O mallao, mallao, que vida é a túa? Comer e beber e o tin, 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 pasear na rúa. Comer e beber e o tin, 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 pasear na rúa. Porque nos ensinou a profe Paqui e Iriana, porque a súa avoa xa cantaba para ir a dormir a súa nai. O día 23 imos a facer unhas cancións que, bueno, que imos a actuar en Santiago de Compostela. Ben, solo. Só que cando hai moitas persoas me pon un pouquiño nervioso pa actuar. Eu quería contar que esta pandeireta era do meu pai cando el era así pequeno, tiña 15, 17 anos, e agora esta pandeireta deixouma para min e a min gústame moito. A min faime moita ilusión cantar aquí, porque é un traballo en equipo, bueno, están participando todos e todas. É moi bonito quedar por aquí pola tarde ou nas clases a veces. Cando estamos na clase vamos aquí a ensayar e é moi bonito porque estamos todas e todas aquí traballando en grupo. O meu bisavó, que chamámolo o bisavó Cabezas, que xa morreu, tiña un bombo, ese bombo deixouno para o meu avó, e tocaban os dous. E agora disque que o bombo vai quedar para o meu irmá, que se chama Óscar. E eu estou moi contenta de que haya así tantos instrumentos na familia. Oh, Maia, Maia. Moi ben. Aínda nos quedaría unha segunda volta, pero está así. Chega así, Vale, chega, vale. Chega, chega. A música tradicional portuguesa está cada vez mais a vir novamente ao de cima, ou seja, estamos a reaproveitá-la porque ela tem qualidade, é muito boa e mesmo em Portugal vimos já nomes consagrados da música que estão a dar uma roupagem nova e a começar outra vez a utilizar a música tradicional portuguesa como rampa de lançamento para os seus grandes êxitos. Vai ser uma experiência muito boa, porque é uma grande oportunidade para todos nós, não é? Porque nós vamos poder levar à Galícia os nossos cantares portugueses e também vamos poder ouvir os vossos, não é? E isso é muito interessante, é uma grande oportunidade que nos estão a dar, sim. Sim, há ritmos que são parecidos entre as músicas tradicionais portuguesas, a jota, e o vira é muito parecido também com a música galega. Nós somos irmãos, não é? Se calhar as melodias sofrem um bocadinho algumas diferenças por causa da entoação de voz e a pronúncia, mas somos irmãos, não é? E se formos lá atrás, temos Gil Vicente e por aí fora, que têm algumas letras que têm um bocado do antigo o galego, não é? Que nem é bem o espanhol arcaico, nem é bem o português, é uma mistura, não é? Nós somos originais da Galícia, os galegos são nossos e nós somos galegos. O que quer dizer que esta interação musical entre nós, entre a Escola Profissional Agrícola Engenheiro Silva Nunes e os músicos e outros conjuntos e outros grupos das escolas galegas, para nós é uma honra visitá-los, é uma honra, e naturalmente iremos ver a semelhança, o paralelismo que existe entre a música nacional portuguesa e a música galega. Sostenido. Bueno, pois o meu cole, o CEIP Plurilingüe da Ramallosa, en Teo, é un cole no que a través da área de educación musical se intenta potenciar todo o que é a tradición, a nosa tradición, a música, a cultura, a lingua galega, tamén levo o equipo de dinamización galega, e entón sementar nos nenos todos eses valores, eses disfrutar do noso, creo que é algo que é unha responsabilidade como docentes que temos que levar a cabo, e no centro, por sorte, pois, estamos nesa dinámica e moi a gusto. Bien aí, bravísimo. Chicos, imos con a subida polo can, esta peza, explicamos, porfa, esta peza que fixemos para quen? Para Ponte nas Ondas, para quen? Para quen? Para Ponte nas Ondas. Por que? Que de que estivo Ponte nas Ondas? De aniversario. Cantos anos cumpriu Ponte nas Ondas? 30 anos, 50 non, 50 cumplimos donde? No CEIP na Ramallosa. Claro, pero Ponte nas Ondas casi casi anda aí, 30 anos. E fixémoslle esta copliña que é o pasodobre da illa, que nos fala dun can que nos encanta, pero que ten unha sorpresa, que lle metemos que? Unhas estrofas dedicadas a Ponte nas Ondas. Imos alá, va. Si, somos un cole que ten moita afición á música tradicional, pois porque temos a Pablo, temos un grupo de gaiteiros, e como tocamos pandereta, pois é imposible que non nos guste a música tradicional. A ver, eu teño un compañeiro que tamén lle gusta así tocar, pero non é así habitual. Pero ora, desde o grupo de gaiteiro e tal, hoxe aínda pola mañán cheguei e tuvéronme que preguntar cal era a miña muiñeira favorita. Pois teño moitas. Ah, moi ben, para mí é como unha actividade para unir Galicia e Portugal, as radios, porque Ponte nas Ondas ten as radios, bueno, as radios son como unha ferramenta pedagóxica de Ponte nas Ondas. Bien, chicos! Bravo, Non quero traballar, aunque vaya pro inferno, que traballo é da nube, que xe logo enfermo. Se o traballo é da nube, prefiero morrer enfermo. Imos comenzar a xornada de hoxe. Por favor, para quentar o ambiente, un forte aplauso para Ponte nas Ondas. Carme, Carmiña, Carmela, non vale lo agarrao. Que o predicou o cura que era moi complicado. Que era moi complicado, ai. Realmente un día moi satisfactorio, non? Aparte tamén nos acompañou o tempo é boísimo, o lugar é moi emblemático aquí en Santiago de Compostela, e bueno, ver toda a rapazada, realmente tantos institutos, escolas, tamén agora están chegando algúns de Portugal, entón tamén é moi satisfactorio poder ver eso, a pandereta como protagonista. É a importancia da foliada explicada por os máis pequenos e para as máis pequenas. É a participación de coles chegados desde moi distintos puntos de Galicia, a colaboración tamén entre a cultura popular de Galicia e o norte de Portugal, que ao fin e ao cabo vén sendo dúas partes dun mesmo acervo cultural, dun mesmo acervo lingüístico, non? E iso celébrase dunha forma así, distendida, dunha forma moi didáctica. Esta foliada é impresionante, xuntar a 15 colexios de diferentes partes de Galiza e tamén de Portugal demostra todo isto da unión, da tradición oral que se mantivo a través das cantareiras e que ademais este ano aquí reivindicamos con Teresa dos Cucos, que vén a facer tamén unha actuación con toda a rapazada. Canto tempo levas participando nas foliadas? Dende que nacín, soubo. A tempo abondo daquela. Claro. As coplas que cantan, conócelas algunhas? Sí. Todas? Todas non, pero moitas delas sí. Porque quizá que algunhas delas foran miñas. Ai, son túas. Algunhas delas sí, porque andan polo mundo. Sabe Dios a donde chegan, a Alemania, a Suiza. Recibes moitas visitas pa preguntarche polas cancións. Sí. Ben, ben. A festa paréceme espléndida porque, bueno, xa se ve que é unha festa como debe ser, que ademais de poñer en valor o noso presente e o noso futuro, non só o noso pasado, tamén nos vincula cos irmáns do outro lado do Miño, por tanto, esa tradición conxunta, ese pouso cultural que nos vén unindo desde hai tantos séculos, que estea así de presente aquí, paréceme unha idea extraordinaria e, por lo tanto, felicito a Ponte nas Ondas, é un orgullo colaborar. Ai Manuel, vente comigo bailar no cuartel. Ai no cuartel, ai no salón, ai Manoliño do meu corazón. Bótalle unha ribeiriña, bótalle unha ribeirana, bótalle unha ribeiriña, o seu amor xurdirana. Ai Manuel, vente comigo a bailar no cuartel. Ai no cuartel, ai no salón, ai Manoliño do meu corazón. Amor eso, lonxe, lonxe, pola casa de lonxe, lonxe, pois non me quero verme. Ai Manuel, vente comigo a bailar no cuartel. Ai no cuartel, ai no salón, ai Manoliño do meu corazón. O amor da costureira era papel e mollouse, agora a costureiriña o seu amor acabouse. Ai Manuel, vente comigo a bailar no cuartel. Ai no cuartel, ai no salón, ai Manoliño do meu corazón. Nós, como Concello de Santiago, é un orgullo termos aos coles do norte de Portugal e de Galiza no noso concello. Santiago sempre foi un concello de acollida, entón para nós é unha satisfacción moi grande, ademais que veñan celebrar aquí o 30 aniversario de Ponte nas Ondas, que homenaxea neste 25 as cantareiras, que son as mulleres, os nosos antepasados, que segue vivo, é un folclore que segue vivo, a lingua galega, e ademais irmanada con Portugal, que nos achega a millóns de falantes. Aldea pequena do Concello de Mos, nun lugar chamado Pequenos aprendemos nós, nun lugar chamado Pequenos aprendemos nós. Voamos as ondas sempre de ofrecela, tamén enchemos de vida nosa biblioteca, tamén enchemos de vida nosa biblioteca. Todo o noso patrimonio, toda a nosa cultura, o noso legado de cancioneiro, está relacionado. É dicir, as pezas que cantamos aquí ou cantan no sur de Galicia, tamén as cantan no norte de Portugal. Entón, pareceunos que temos que conseguir unir ese patrimonio que é común, ao final, somos un. En Ponte nas Ondas somos moito de facer actividades, de complicarnos a vida, entón, para nós era unha oportunidade de pór en valor o repertorio común. Nós sempre buscamos esta liña común de Galiza e Portugal, entonces dixemos, vamos a facer unha foliada porque o espírito das letras galegas, entendemos que o espírito é pór en valor a foliada e aproveitar todo ese repertorio común que hai tanto de letras como de músicas das dúas beiras. Éche un cantar moi beixiño, cántano enriba da vía, reza no carballiño. Xa me compraron a gaita, eu non a quixen vender, porque a miña gaitiña é da miña muller, é da miña muller, é da miña muller. Xa me compraban a gaita, eu non a quixen vender. Non te cases coa arrieira, que leva a vida penada, nin en misa os domingos, nin durme soio na cama. Negra morena, ai de la negra muller, a túa nai por sogra e a ti por muller, e a ti por muller, e a ti por muller, máis me vale la morena, máis me vale la muller. O cantar do arrieiro é un cantar que nunca acaba. Comeza por trailalelo, remata por trailalala. Moi ben, moi ben. Puxemos moita énfasis en que todos participaran e non fora un palco donde actúa xente e un público escoitando, sino que. que o público tamén tivera que participar no evento, cantar, bailar, realmente celebrar unha xornada festiva. E aquí o Fran e mais eu xa nin no pensamos, decidimos, venga, pois va, o noso cole tamén participa nesta actividade. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda. En media de seda e seda labrada, ven bailar Carmiña, miña namorada. Eu pasei en viuda Todo foi no mes de maio, que fortuna foi a miña, ter dúas festas no ano. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda. En media de seda e seda labrada, ven bailar Carmiña, miña namorada. Eu aquí nunca cantei, Eu aquí nunca bailei, por ser a primeira vez, non sei como sairei. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela, con zapato baixo e media de seda. En media de seda e seda labrada, ven bailar Carmiña, miña namorada. É sorprendente porque, aínda que eles saben que vai haber moitas persoas, en ningún momento se puxeron nerviosos e están aínda máis motivados, se cabe. Realmente creo que non é nin por méritos de Fran nin meus, o mérito é deles, que lles sai aí de dentro, teñen esa sangue de artistas e... No tempo das desfolhadas, lá na aldeia era um regalo. Quero valentim, oleró, oleró, quero valentim, oleró, meu bem. Era o tempo em que eu chegava a casa ao cantar do galo. Quero valentim, oleró, oleró, quero valentim, oleró, meu bem. A festa en sí mesma é unha festa extraordinaria, era de esperar que tivese esta acollida, pero ademais eu creo que este ano, aínda máis que outros, hai unha sociedade sensibilizada arredor desta espléndida tradición musical e de poesía popular que nós temos e que, polo tanto, aínda era de esperar que aínda se sumase con máis entusiasmo, pero esperemos que tal e con este vizo que habemos neste momento continúe durante moitos anos. Eles xuntos compartiron un día de festa, un día de cantar, de comer xuntos, de bailar, de coñecerse, que tamén é moi importante. Aconsella que tal fixere, mas de señora, mas fidalgueiras teñen todiñas as costureiras, boca de reina, corpo de dama, comprei a seda, foxen da lama. Mira que fácil cho podo escribir, A, B, C, 1, 2, 3. Mira que fácil cho podo escribir, que estas palabriñas son ouro para ti. Mira que fácil cho podo escribir, A, B, C, chúpame aquí. Mira que fácil cho podo escribir, que estas palabriñas se ando de parranda a tola. Baixei cun pano novo toda florea e bailo de lao a lao e outro lao. Hoxe vou de romaría, non hai casiña nin lar, e ando de parranda a tola. Que Dios me libre de botarme a chorar e bailo de lao a lao e outro lao. Hoxe vou de romaría, non hai casiña nin lar, e ando de parranda a tola. Baixei cun pano novo toda florea e bailo de lao a lao e outro lao. Hoxe vou de romaría, non hai casiña nin lar, e ando de parranda a tola. Que Dios me libre de botarme a chorar e bailo de lao a lao e outro lao. Hoxe vou.